Vamos a deixar con Joel, un alumno do Instituto de Aseriadoura tamén de segundo de ESO. Vai nos a facer un scratch e os payasos mentras van a pasar por donos rapaces, pero antes gustaríame dar un agradecemento en primeiro lugar ao Concello de Ribeira, ao auditorio. Portáronse moi ben, grazas a eles puidamos levar a cabo este espectáculo. Tamén me gustaría agradecerlle ás nosas compañeiras de Atrezo, de segundo de bacharelato, Lau, Raquel, Lorena, Fátima e Elvira, polo Atrezo que temos. En fin, moitísimas grazas. Moitas grazas a vos por existir. Bueno, igualmente, gracias naturalmente en virtude de Lenta Calle e Pinxidera. Esperamos vervos na seguinte edición de Dixi que Sirves. Moitos bicos e esperáramos que vos guste. Eso. Foi un placer. Ben, pois deixámonos con Joel e o seu scratch. Un forte aplauso, por favor. Bueno, esto es todo. Muchísimas gracias a todos de nuevo.